Ola xentiña, que tal? Son Fero da Caixa Negra da Nostromo e estou aquí xa metido no coche porque quedei hoxe con os outros dous colegas, co Paco e máis co a corte do director, bueno, co Fuco e máis que a corte do director, para irmos ver a peli nova de Dungeons and Dragons. Estamos un pouco acojonados, teño que dicir, porque claro, temos ese mal recordo da peli de fai 20 e pico anos, cuidado, e nos tres pois somos así medio fans do rol, non fans do rol destes dos que tes que ter medo, non dos que igual calquera día pois matan os pais cunha katana, verdade? Bueno, pero vamos a ver que tal está a peli e xa vos contamos. Bueno, pois xa vedes que estamos aquí ca corte do director, o que por fin coñecín en persoa, teño que dicir, es máis alto do que eu pensaba, teño que dicir. Normalmente póñeme de rodillas. Claro, normal. Así foi como sacache oposición, non? Sí. Bueno, que nos dis da peli que vamos a ver hoxe, o de Dragóns e Mazmorras? Pues, probablemente teña unha alta calidade porque non ten un 4 no título. Dungeons and Dragons. A segunda Dungeons and Dragons 4 temos que repartir Advanced Dungeons and Dragons, non? Cando saquen aí o... Cando estemos no manual 5.0, ao mellor si quema a película. De momento ten boa pinta. E tengo que dicir que tamén estamos aquí seguindo a tradición de que Fuco chegue tarde, non? Pasa un pouco mesmo no tema das grabacións, non? Non sei como conserva os seus traballos. Moi ben, sí señor. Formamos que por fin temos entre nós a Fuco Lobán aquí. Un mago nunca chega tarde, chega exactamente cando se propón. Cantas veces como eso no choi? Muchísimas. Todos os días. Por sorte propúxose antes de que empezara a peli. Entón, xusto tempo para preguntarche que expectativas tes, non? Bueno, as miñas expectativas son bastante altas, a verdade. Creo que esta pode ser a película que nos chegaron fai 20 anos, cando nos deron a anterior versión de Dungeons and Dragons. Ojalá sea como Escuadrón Suicida, cando fixeron Escuadrón Suicida meténdose con Escuadrón Suicida, o sea, Escuadrón Suicida 2, pero que non se chamaba 2. Eu conforme con que sexa Guardianes da Galaxia. Eu teño a dúbida de son o único que a Chris Pine lle chamaba Christine. Bueno, aquí temos a Fuco que leva aquí botín, non, da peli. Subo de nivel porque atopei un obxeto máxico que se chama a caneca de D&D. Ollo, vamos aquí a facerlle un primeiro plano aí de... Sí, señor, aí, para... Así que nada, o próximo día, bueno, neste mesmo podcast, cando comentemos o que nos pareceu a película, que ninguén pense que me sobornaron, non, fui eu que pagou por ela, non vos preocupedes. Falamos nos minutos. Caixa Negra da Nostromo. Benvidos a este maravilloso especial da Caixa Negra da Nostromo, post-visionado de a película de Dungeons and Dragons Honor entre Ladrones, e vou pasar a comparar cos meus compañeros a ver que lles pareceu. Temos a Fer Liñares. Cal é a túa posicionamento de primeiras impresións con esta película sin entrar en spoilers? Moi boas noites, Paco, moi boas noites, xentiña, que escoitades este programa especial hoxe. Pois as miñas impresións, é que certamente inmellorable a peli. Eu aquí igual estou pecando de triunfalista, pero paseino moi ben durante toda a película. Incluso houbo partes da metraxe que me fixeron recordar aquelas míticas sesións de adolescencia xogando o xogo, e pareceme que referencias ben metidas, moi bo ritmo, e gustaríame destacar sobre todo o imaginativa que me pareceu a película, non? Mais aló de moita acción ben rodada, non sei que tamén a imaginativa, ca que se resolven os conflictos e ca que se utilizan eses poderes máxicos. Para min, pois, moi recomendable, de verdade, é unha sorpresa moi grata. Señor Paco del Mal, que opina usted desta película, das súas primeiras impresións? Bueno, eu non quero deixarme levar polo triunfalismo, perdón. Editor, zoom na taza. Ademais, creo que para emitir unha opinión mesurada e razonada, vista a miña ficha de personaxe, teño que facer unha tirada, así que se me permitides. Bueno, o resultado está ben, así que podo dicir que é unha auténtica pasada de película.
non sei que estades facendo vendo este podcast cando deberíades estar comprando unha entrada invitando os vosos colegas, bueno, invitándoos a vir con vos, pero que apaguen eles as súas entradas e indo todos ver esa película antes de ver incluso esta reseña, crítica, comentario que vos facer, porque de verdade nós iremos intentar non spoilear, pero xa sabedes que non me fago responsable do noso compañeiro corte do director e o seu gusto por comentar hasta o máis mínimo detalle. Só dicir que, de acordo con Fer, que é unha película moi imaginativa, que é unha película que, despois falaremos desto, con moitísimas bazas en contra, sin embargo, afronta o desafío, e eu creo que sae cun resultado moi meritorio, moi digno. Creo que isto se sustenta tanto por unha utilización intelixente, como tamén dicía Fer, de recursos máxicos, bueno, de alternativas narrativas, pero que a vez tamén se sustenta nun reparto moi ben escollido, nunha produción que destaca para ben no que está a ser o panorama medio das producións fantásticas contemporáneas. Fantásticas incluo tamén un pouquiño a ciencia ficción, e o resultado en definitiva é unha película que non só si recorda a un xogo de mesa, a un xogo de rol, é dicir, que nin sequera se pode tomar tan en serio como podría ser o Señor dos Anéis, sino que darlle un ton de comedia que para min recórdame moito a Guardianes da Galaxia ou incluso o Quinto Elemento, ese tipo de películas que parece que o argumento é medianamente serio, así pulp serio, pero que realmente está cheo de coñitas moi ben postas e que non ralentizan a trama. En definitiva, mis dieces absolutos, e non ten nada que ver con que ninguén me estea dando cartos, vale? Eu na miña línea vou dicir que mo pasei como un neno na sala. Estaba disfrutando cada momento, disfrutando a liña argumental inteira, estaba xogando a película porque as situacións que me estaban planteando resolví por primeira vez, e vou non dicir ao público, por primeira vez me presentan nunha película resolucións das situacións que eu faría en mesa, tanto polo absurdo que pode dar a situación como pola mentalidade dos xogadores, como la locura máxima que se pode xerar. Non vou entrar en spoilers, como dixen, voume manter moi en dentro, pero nestes comentarios xerais eu estaba como si fora o personaxe e dixera, vamos a facer este plan, vamos a entrar por aquí, vou a facer eso. De feito, hai unha escena que cando vexades a película, non a vou comentar como escena, pero sí, cando vexades vos daredes conta do que estou falando, que é a resolución máis loca que se che ven á cabeza cando queres roubar algo e tes unha serie de poderes encima da mesa. Tú estás xogando e non se che ocurre, pero velo representado e dis, hostia puta, que ben pensado está isto. Eu hubiera empezado a espadazos, roubado o que quería roubar e marchar, pero non, fixeron algo moi inteligente e moi ben feito, como se tuveran cabeza. O mellor é un dos puntos, porque o mellor como xogador faría algunha animalada, pero tan elaborado non. Entón, para min, aí ganoume como espectador. Nesa escena que cando vexades saberedes do que estou falando. Estamos a falar... En certo modo, xo que dis, non, Paco, a min recórdame a cando chegas a unha mesa de xogo cando eres un adolescente e ti non... A ver, vou poñer no meu caso viña de ver o Señor dos Anéis, entón non tal. As resolucións que se me ocorrían eran todas espada mediante, sin embargo, sempre había algún xogador experimentado que sabía exprimir o xogo as súas últimas consecuencias, é dicir, lera o libro de feititos do caso dos feiticeiros, sabía cousas que se podían facer, cousas que non. De feito, moitas veces, sabes, era como un deus, pensabas en plan, mi má, aquí este sabe como vacilar a calquera máster porque sabelles todas. De feito, incluso na escena inicial, creo que estades de acordo conmigo, tamén este planteamento de estrujar a narrativa de tal maneira que tú como espectador estás pensando que vai a pasar unha cousa, pero resulta que o plan che ven da película e diste, coño, esta é a película que eu quería ver. Esta película estáme enseñando a xogar a Dragóns e Mazmorras. Alguén que nunca xogou, poslle esta película e aprende a xogar vendo a película. E eu creo que o que sobresale desta película que sirve como unha formación para alguén que nunca se puxo nunha mesa e quere ser educado pero imaginativo.
Eso é, porque isto é unha cousa que eu quería comentar, non? Levamos todo este tempo falando do xogo, se cadra alguén que nos escoita non coñece, que esta película está basada nun xogo de mesa, porque eu penso que para o gran público é moito máis coñecida a serie de debuxos dos 80 se cadra, que non tanto o xogo, pero a propia serie de debuxos daquela está baseada neste xogo de mesa que eu penso que se inicia nos 70, que basicamente é o que pon as bases do xogo dos xogos de rol, non? O que coñecemos con xogos de rol tan denostados nos 90 en España, tan injustamente denostados. Basicamente, vou non definir moi a grandes rasgos, é un xogo no que a imaginación ten un punto central, no sentido de que ti interpretas a un personaxe dentro desta mitoloxía, digamos, europea, de centroeuropea nórdica, de un mundo con elfos, ananos, goblins, ambientado nunha especie de idade media máxica, non? Entón, hai un xogador que é o director da partida que plantexa a historia na que os personaxes dos xogadores se ven metidos e plantexa pois un conflicto que eses personaxes teñen que resolver. Entón, ti interpretando a tua personaxe mediante pescudas, falar con xente que vos vades atopando porque o máster vos vai describindo onde vos atopades, quen está nese sitio, nese lugar, pois vades avanzando nesa historia e tendo pois tamén combates, cun sistema de combate mediante estadísticas do teu personaxe e dados, por eso Foucault facía o primeiro do programa esa coña de lanzar ese dado de 20 caras. Se fostes nos anos 90, 2000 a tendas de cómics, raro era non ver un grupo de xente xogando este xogo. E se fostes a tendas de cómics nos 2000 en Compostela, raro é que non nos virades a Foucault e a min xogando a isto nunha tenda de cómics. Sabedes unha cousa que tamén fai moi ben a película, que estades comentando. Hai un momento no que, cando levas varias partidas xogadas, levades, por exemplo, unha viaxe para facer algo, para conseguir un obxecto ou que sea, faz iso e te quedas coa sensación de, bueno, así é todo, isto para que era? Porque é algo que che pasa desde que levas 10 sesións, empezache con, bueno, es que han invadido mi aldea, por favor, ayúdeme, non sei que, tienes que ir a buscar esta lanza mágica, bueno, tal. Consigues a lanza e dis, isto para que era? E na película, estás vendo a peli despois de que pasen 1000 cousas e como espectador chega un momento no que dices, por que chegamos hasta aquí? É verdade. Estamos falando do que son os xogos de rol, estaba comentando Fer, e eu creo que unha das cousas que habería que poñer sobre a mesa, que polas que eu penso que é un hobby tan atractivo e que foi capaz de ten 49 anos, o ano que ven fai 50, Dungeons and Dragons, como foi capaz de modernizarse, de chegar a novas xeracións. Hoxe, a ver, en España, en Galicia non é unha cousa tan común, porque chegou relativamente tarde, ainda que xa hai pais roleiros, xa hai unha xeración de xente máis madura que xoga, pero tendo en conta que en Estados Unidos pode haber alrededor dunha mesa un avó de 80 anos, un pai de 50 e un fillo de 20, que todos medrasen alrededor de xogando a Dungeons and Dragons ou a calquera outro tipo de xogo de rol. É dicir, é un hobby con xa longa tradición e que ademais eu creo que foi capaz de subsistir ata aquí porque apela a tipos de xogadores moi distintos. Non estamos falando de Dungeons and Dragons, pero realmente despois sobre o rol, que é un mundo máis de fantasía épica tipo O Señor dos Anéis, pero despois o rol multiplicouse, floreceu. Calquer cousa que vexas nunha película pode ser levado a unha mesa con un libro de rol. Pero cal é o elemento en común que teñen para min todas as partidas de rol? Pois que comparten algo que creo que é tan bonito como cando vas ao cine, tamén por non sair moito do tema, cos colegas, que é o feito da interactividade. Unha partida de rol, aínda que existen algúns tipos de rol en solitario, a esencia dunha partida de rol é compartir unha historia cun grupo. Entón, para min, é unha mistura de xogo de mesa na súa parte máis xogo de mesa clásico de tirar dados, etc., na súa parte máis enfocada ao combate ou as interaccións digamos regradas que non dependen tanto da conversación,
pero despois ten unha parte teatral incluso. De feito, eu son na teoría de que canto máis che gusta actuar, máis che vai gustar o rol. Porque a Tanto posibilidade de facer 50.000 personaxes distintos nunha mesa cos teus amigos, ou incluso con descoñecidos. Porque o rol veño tamén consiste en coñecer a xente nova a través del. veño a facer un inciso e é que se algún que nos este escoitando que nunca probou o rol e lle está entrando o gusanillo a escoitarnos, hai un servidor en Discord que se chaman as Irmandades do Dado, no que podes probar diferentes modelos de rol e se che gusta quedarte. Entón, queda aí a promoción feita para que nos este escoitando que se una. Un saúdo a todas as Irmandades do Dado aquí dende a canle amiga. Hemos poñer aí un link na descripción do audio e máis do vídeo no YouTube. Pois, continuando ca idea do grupo, eu creo que tamén un dos acertos desta película é que esa sensación, traslada perfectamente esa sensación do grupo de amigos que se coñecen tamén fora da partida, por lo tanto hai unha certa metanarrativa, eso traslada a película. Ainda que non poidan, digamos, romper a cuarta parede, como se facía en Deadpool, sí que existe unha sensación bastante ben lograda de bo rollo entre personaxes, pero incluso bo rollo entre actores. Isto pode ser unha gilipollez, porque igual resulta que Michelle Rodríguez e Chris Pine se odian, non se poden ver, non o sei, pero sí que me dá a impresión de que eles entre eles teñen moita química. A mí non me extrañaría nada que tiveran preparados papéis, entre outras cousas, xogando a partidas de rol. Porque non sei se sabedes que Michelle Rodríguez el xogou moitísimo rol nos platós de Fast and Furious con Vin Diesel, que é un gran xogador. Sí. Parece que el foi un poquinho quen a meteu no mundillo, vamos. Pois eso é verdade, porque é unha cousa que quería comentar aquí, porque creo que hai xente que está a criticar a película de xeito un pouco inxusto. Se cadra algún o saber a natureza, digamos, bueno, pois, non sei, épica das campañas de Dungeons and Dragons ou en comparativa con outras historias de batallas e de fantasía medieval, como pode ser O Señor dos Anéis ou bueno, non é moi boa película, pero incluso Warcraft ou cousas así, está esperando algo máis dramático, algo máis épico. Eu penso que é un erro esperar algo así dunha partida de Dungeons, porque a aventura é un desparrame, porque as aventuras dos grupos de Dungeons and Dragons son un desparrame. Sempre chega un momento, porque ao final estás xogando cos teus amigos, e sempre hai un momento en que a tolería se apropia da partida, e eso penso que reflexa moi ben a peli de que parece que están ao borde de que, incluso cando lles están pasando verdadeiras putadas aos personaxes, están ao borde de sucumbir, parece que lles vai entrar a risa, incluso, non? Eso, para min, non lle resta calidade á película, non é un chiste nun momento que non cadra, todo o contrario, para min é capturar precisamente esa esencia desas partidas. Sí, que vos pareceu, sin entrar en spoiler tampouco, pero que vos pareceu esa capacidade de meter todas as cousas en canto a vestiario non de vestirse, senón de bichos, de forma natural, non de forma en plan de mira, sale eso que está no manual, é o que querías ver, eso está no manual, senón como un elemento incluído na historia en canto a variedade de personaxes, porque eu estaba vendo xente andando pola calle que eran personaxes xogables, digo, eso que carallo é? Pero que se sentía normal, o sea, se sentía como, pues tú podes ver un gicho que é un búho andando pola calle porque é un personaxe xogable que estará nun dos manuais e te jodes se lo ves, pues é un búho andando. Pero sabes como creo que fixeron, como penso eu que deron feito eso e que fixeron ben? Eu creo que copiaron un pouquiño o estilo de Star Wars a partir da original. Na original Star Wars, como era a primeira vez, sí que se ensinaban na cantina de Mos Eisley o bicherío máis raro do mundo, deténdose en cada un deles. Pero a partir de aí é certo que cando se presenta unha criatura rara non se centra, poñenche un plan para que o espectador diga, ostra, que bicho máis raro, pero non se regodean nel. Planos curtos, pois de ambiente, no que ves unha cousa rara indo por detrás, ou un primeiro plano a que te chama a atención que efectivamente estás no mundo alienígena, pois aquí fan un pouco mesmo. Hai personaxes nunhas edicións de D&D chamábanse raxasas ou algo así, que eran medio felinos humanoides,
pero creo que eso non é exactamente eso, pero quero dicir, non se regodean en plan, mira, pois hai unha criatura que é un gato persona, basicamente, non, pois ensinanche un momento tal, incluso a coñita dun dos personaxes do principio con unha criatura alada ten un interés narrativo, digamos que sexa así, pero é unha introducción natural, é dicir, non se amostran a cada criatura nova que aparece, ou criatura ou especie non humana nova que aparece na película como se fora un bicho de feira, sino que se ensinan, bueno, integrado na historia. De feito, eu creo que esa é a chave. De feito, ese personaxe que estás describindo é que é unha especie de grifo antropomorfo, é un funcionario, quero decir, que non é nin non sei quen o rei dos non sei quen, non é un funcionario, un tipo que está ali facendo o seu traballo, non? Pero está moi guai. Unha cousa que ademais comentáramos cando saímos do cine de vela é que non estaba eu, porque a xente cando pensa en Dungeons e pensa nestas historias de fantasía medieval, pensa nos dragóns, nos cabaleiros, nas espadas, pero claro, Dungeons ten o dungeon, ten a mazmorra, que é unha cousa que eu é posible que sexa, bueno, non é a primeira vez que vexo unha mazmorra nunha película, pero sí que sexa un sitio tan central, o sea, que sexa un elemento tan central, non? De chámase dragóns e mazmorras, pero vamos a sacar dragóns, pero tamén vamos a sacar mazmorras, non? De mazmorra entendido non como un cárcere, senón como, pois, unha mazmorra é unha especie de lugar pechado, laberíntico, no que os personaxes das partidas se adoitan desenvolver e onde adoitan atopar os inimigos, ese tipo de cousas. E cuidado que souperon meter diferentes tipos de mazmorra. Eso é. Que tamén se agradece. Non é só, temos que entrar nunha cova a coller este penedo. No, hai diferentes tipos de mazmorra contextualizados no que teñen que facer, pero son cousas de mesa. Sí, pero na que a mazmorra eu creo que dentro da, o sea, a nivel de xogo ten sentido porque permíteche como máster, como director da partida, ter un espazo acoutado non que os personaxes se desenvolvan as súas aventuras sin que se che vaya romper completamente o que tes planeado, é dicir, a mazmorra no xogo é un cauce. Eu creo que na película a mazmorra é máis ben a representación contemporánea dun espacio mitolóxico narrativo que existe, vamos, deses inicios da nosa cultura. Penso, por exemplo, no laberinto de Teseo, penso, por exemplo, no descenso de Orfeo ao Hades, os infernos. Quero dicir, unha parte moi importante da viaxe do heroe é precisamente o descenso do inferno, atravesar lugares oscuros, lugares tenebrosos, lugares de peligro. Eu creo que o bo desta película é que captura moi ben esa viaxe iniciática do heroe, que en certo modo eu sempre digo que a primeira dungeon da fantasía para min son as minas de Moria, vale, que é moi anterior a Dungeons & Dragons, pero o primeiro escenario de unha mazmorra pola que teñen que ir os héroes afrontando un gran peligro, tan gran peligro que ali perden o seu guía, o seu referente, é o momento no que se converten en adultos. Non me acordo como se chama eso no estudo dos mitos, pero é o típico momento no que o heroe perde o seu mentor ou perde o seu gran apoio principal para ter que pasar a idade adulta, é unha forma de madurez. Como a adolescencia, pero en Dungeon. Pero máis siniestro, máis oscuro. Entón, eso que na literatura europea universal foron as minas de Moria de Tolkien, en Dungeons & Dragons convertirono no lugar onde teñen lugar. De feito, estaba vendo unha das Dungeon, estaba pensando que ben feita estaba, e a miña mente estaba vindo El Hobbit, na primeira del Hobbit, cando van nunha mazmorra e hai como subidas e baixadas extrañas, caídas e tal, e eu digo, joder, que mierda de dungeon era do Hobbit, que mismo contexto moi parecido e moi dibuixado na mesma maneira, ben traído está aquí. Sí, está ben que faga esa comparación, porque incluso o Hobbit, que é unha triloxía que contrariamente ao Señor dos Anéis, que tiña algo de humor, pero no Hobbit decidiu tirar moito máis, sin embargo, é certo, non lle saliu así de ben. Non tiña pensado nesa comparación, pero te rapón Paco. Eu pensara nese dungeon, pero ese dungeon o do Rei Trasgo e todo iso, sae no Hobbit, está pensado, perdoádeme, pero por alguén que non comprende cal é o atractivo dunha mazmorra. Porque ele está nunha mazmorra e aí a gracia é que cae esta rocha salta, non sei que, daqui para lá,
eso non é o que mola é ese rollo de estar atrapado, rodeado de inimigos, conseguir obxectos, utilizalos, que saben facer en Moria e que saben facer aquí en Dungeons and Dragons. O momento de me apoyo en este pozo, se me cae un cadáver o no sé qué, fai un ruido da virgen e van a vir los malos, momento de unión total de pifia, fago ruido, empezan a vir bichos. As pifias, verdade, utilizamos bastante este termo. As pifias é cando sacas unha tirada extremadamente baixa no dado, depende un pouco de... Aquí Fuco non ten claro onde ten a cámara. Aí está. Por exemplo, cando tiras o dado de 20, cando sacas un 1 é unha pifia, entón pois representaría esa tirada que pois que quiseches tirarlle unha frecha a un malo e decheste ca frecha no pé, por exemplo. Algo que está moi ben representado nesta película. Eso é, pasan cousas que estás dicindo, puf, isto é unha representación dunha pifia, non? Tal cual. E igual alguén que non xogou o xogo pensa de non é realista que neste momento sexa tan torpe este personaxe, pero sí que vai en consonancia co xogo. Que vos pareceron as interaccións sociais desta película? Porque é outro dos elementos de Dungeons and Dragons. A ver, a min non me parece a parte máis forte da peli. Se que dixen que teles aí unha comandilla moi guai creada, pero creo que se te refires ás intervencións que teñen pois con personaxes secundarios, ou dice entre eles. Porque aí hai de todo. Por exemplo, a min a relación humana, fraternal, persoal entre os dous main characters máis claros, non, que son Edgin e Holga, pareceme moi entrañable, pareceme que está moi ben construída, que empatizas moitísimo con eles, e que, joder, pois son... Pois eu dicía que non sei se son colegas da vida real, como para uns papéis, pero sí que se ve moita química persoal, non química de sentimental de estes van a liarse ou algo así, senón química de... amizade, colegueo, notase moito, estou de acordo. Son persoas que matarían unha pola outra. Bueno, non quero facer moito spoiler, pero sí que me gustaría comentar unha característica da súa relación dentro da película que me parece moi original, pero non quero facer spoiler. Non vou comentar, queda desca dúbida. Pero despois... como se chamaba Mala? Que me estuve partindo toda a película. Pero un segundo corte, que creo que non acabará aquí, Fuco. A Mala chamase Sofina. No, pero eu refiro que, por exemplo, as relacións entre personaxes máis secundarios sí que me gustaron menos. Por exemplo, a de Hugh Grant cun certo personaxe, parece así máis frouxiña, a relación os diálogos, etcétera, que hai entre Arduida e Milo Mago tamén me pareceron un poquinho máis sobre a marcha. Sí que me gustou moito a relación entre o bardo e o mago, por exemplo, como o bardo, que é un tipo bastante interesado, ainda que do ponto emotivo. A mí o bardo recordou un poquinho a idea básica de Han Solo, dun tío loser que se cree moito mellor do que é, pero que ten un extraño carisma que fai que os demais os sigan a cometer as maiores barbaridades. Entonces, sí que esa relación que ten co mago de, venga, eu confío en ti podes, espero que poidas, porque apostei moito por ti ou algo así, sabes? Eso sí que se me fixo moi entrañable. Por eso digo que é desigual, nese sentido. Hai algunhas que son moi humanas e moi cribles e moi entrañables, e outras que, bueno, están máis aí. Tamén me gustou moito a do Paladín co bardo, tamén estivo moi graciosa. Alégrome moito de que menciones o bardo, porque pareceme un acierto metelo como protagonista a, digamos, o oficio máis loser do grupo de aventureiros de Perdón, eu sempre levo bardo. É o meu favorito, o que vai dicir. Que ademais vai toda a película, todos van armados a estos collóns, menos o bardo que vai co seu rollito de tocar a espalda. Claro, porque eu pensei que o bardo ainda tería algunha escena de combate ou algo así, pero realmente mola porque ten escenas de bardo. Ou seja, para el combatir é tocalo laude. Sí, claro. Que incluso valiente pon historia de fantasía made in Hollywood, sabes? Dicir, bueno, pues en vez de ter un Aragorn como protagonista, ten un tío que toca o ukelele. E aquí incluso supera as partidas, porque nas partidas era mítico de ter a xente loitando e o bardo tocando a gaita nun lado ali para darlles coraxe, para subirlles máis unha coraxe os outros, pero aquí el utiliza esas cualidades musicais como distracción, como... Quero dicir, está metido de forma moi orgánica que se poña a tocar un laúde no medio dunha batalla, non? Eu quería falar da Mala, que se ve que é mala nada máis que lle enfocan a cara,
¿no? Primeiro enfoque de cara dices tú mala, que cando sabes como se chama, que se chama Sofina. E é desto de que estás É moi creando fina, as fichas dos malos e pos nomes chorras e graciosos porque xa te aburres de crear e creas a Manolo Chanfainas. Pois Sofina. Sí, Toda a puta película intentando tomarme en serio a mala que ten un plan malísimo, pero claro, cada vez que se refiren a ela como Sofina non podo evitar escojonar. eu diría que a grande barreira de xogar a Dragóns e Mazmorras é o primeiro día, porque tens que facer a ficha de usuario que é un coñazo que te caga e perdes todo o día facendo a ficha. Agora é máis simple, por certo, se alguén quere iniciarse nos procelosos mundos de Dungeons and Dragons, na quinta edición actual, hai incluso programas como o Aurora que che fan a ficha, ti dis que queres ser e vai prácticamente completache solo. Ese problema, por sorte, xa desapareceu. Pero nos nosos anos, fai 20 anos ou así, cando xogábamos esta movida, é o que difer. Tiñas que saber matemáticas, pero matemáticas avanzadas, porque modificadores, aquí tes un por 2 por isto, non te olvides que tes aquí un penalizador porque o que sexa. Pero despois as míticas de póñome todo en forza, pero logo claro, non morres dunha hostia, ou póñome todo en cabalgar, pero logo non sabes nadar, caso río morres. O día da Constitución hai que acordarse tamén de temas como a intelixencia ou a fortaleza. Esa é boa, Pero para quen se estea perdendo un pouco, os atributos básicos de Dungeons and Dragons dun personaxe son forza, destreza, constitución, intelixencia, sabedoría e carisma. E eu teño incluso a idea de que a hora de facer esta película os personaxes non me extrañaría nada que existira realmente unha ficha de personaxe, porque sí que é certo que cada un está enfocado, por exemplo, o bardo está clarísimamente enfocado a carisma, bueno, que como que ten que ser un bardo. A Bárbara, aínda que ten moitísima carisma tamén, porque mola moito, realmente un personaxe de forza de constitución. O resume desta película que queremos xogar, non? Sí, de feito, saímos do cine dicindo cando publiquen un suplemento xogable, seremos os primeiros, xa daban Take My Money. De feito, xa estive mirando a ver se salían as figuras pequenas, tipo Warhammer, para xogar no xogo de rol, pero de momento solamente sacaron as de 15 centímetros, que non valen para xogar o xogo de rol, sino para ter as estantería. Hai que dicir aquí que Foucault tratou de comprar ata produtos que non existían, non? Empezou ali a dádemo todo. Como é posible que saquedes isto e non haxa xogo de mesa xa de paso? Das palomitas mirando para Foucault en plan, ¿qué es lo que quiere usted decir con eso de con mis palomitas venía un módulo expansivo de Dungeon Quinta? Os de a banca chamando a Paco aí dicindo a Foucault dicindo aí, oiches, penso que se está facendo aquí un desfalco ca tua tarxeta. Lembrades a película anterior a esta, con este mundo? Estás falando dun dos produtos fílmicos máis arriscados e fallidos de inicios de século. Bueno, perdón, do século pasado. Que ademais foi contemporánea do Señor dos Anéis. Saiu o mesmo ano, ademais saiu distribuída, se non me equivoco, pola mesma distribuidora, New Line Cinema, e saiu tamén en cines, aínda que se unha ve en pantalla, pois non o poida querer. Eu, se queredes, se non vos aburren as historias dun antigo, un vello, cansado de cenizo xogador de rol, podo vos facer un pequeno resumo do que é esta película clásica do ano 2000 de Dungeons and Dragons, que ya de que teño por aquí, pero non sei onde puxen agora a caixa do DVD, porque sí teño en DVD. Eu só lembro unha escena que botan un feitizo porque están roubando na casa do mago. Entran a roubar, por eso se chaman Dungeons and Dragons, entran a roubar na casa do mago e pillas unha feiticeira novata que botalles un feitizo para atalos cunha corda máxica e escapan dos outros malos que entran sendo arrastrados pola corda máxica mentres pasan cousas. Era super comedia cutre noventera. Pero estás esquecendo un factor moi importante para darlle ese ton de comedia cutre, que é o seu reparto. O seu reparto é sorprendente porque está encabezado por Jeremy Irons, que é o malo. Te preguntas que fai aí Jeremy Irons.
Quería ter un dragón. Jeremy Irons quería ter un dragón. Estamos metendo demasiado en historia sin dar un pouquiño de unha pincelada de contexto. D&D ten case 50 anos e desde os anos 80 intentouse facer unha película. É dicir, para chegar a este excelente resultado do ano 2023, moitas xeracións de guionistas e directores frustrados nos contemplan, como aquelo das pirámides. Nos anos 80 xa se quixo facer unha peli, e nos anos 90 un mozo de 20 e poucos anos chamado Courtney Solomon empezou a moverse, falou coa empresa que daquela tiña os dereitos sobre D&D, non me acordo o nome, foi a tira da Wizards of the Coast, ata conseguir que por fin lle cedesen os dereitos. Viaxou por todo o mundo buscando financiamento para a película, e cando parecía que todo estaba máis ou menos niquelado, conseguiu ainda por encima meter en cintura a Joel Silver, produtor da saga Die Hard. Isto vai ser importante para Jeremy Irons. E Joel Silver confiou moitísimo na súa película e ata querían facer un macro lanzamento dunha película de $100 millones. Spoiler, non os tiveron. Ademais, naquele momento houve un cambio de dereitos, que quedou Wizards of the Coast, que son os que detentan actualmente os dereitos de D&D, e decidiron que, bueno, que non se fiaban moito daquelo de gastar tanta pasta, porque ata se chegou a pensar en chamar a Coppola para a película, a Coppola ou a James Cameron, ou a James Cameron, que James Cameron dixo, lo siento, estoy moi ocupado aquí con el Titanic, pero barallaron, non? Entón, pasaron a facer unha película que técnicamente custou $21 millóns, ou oficialmente custou 35, se a ves, dis, bueno, custou 200 pesetas, porque daquela ainda se usaban as pesetas. Agora podemos falar do reparto, porque aí foi cando Joel Silver, o produtor este de Die Hard, convenceu de alguna maneira a Jeremy Irons de que aparecese na película. Jeremy Irons é o malo da película, un mago cuxo nome xa esquecín, que é algo así como Profion ou algo así terrible. Donde este Sofina como nome, xerador de nomes de D&D. Entonces, bueno, parece que o convenceron cunha copia do guión e cuns conceptos da película. Que lle ensinaron a Jeremy Irons e ainda a día de hoxe un gran misterio. Fixeron esta película, que en principio pensaron en mandala a vídeo, pero despois o de Jodorowsky, non? Un pouco isto de... atreveronse a mandala a cines e a estreala a vez que O Señor dos Anéis. Algúns sodes moi novos e moi novas, outros xa tedes así un pouquiño xa peinades canas como nós, e os que temos a nosa idade ou máis, recordamos o exitazo sin paliativos que foi a Comunidade do Anel no seu momento en cines. Había moitas dúbidas e funcionou moi ben, e esta película estrenaron a vez. Que Harry Potter tamén. Que Harry Potter. Estábamos tres. A gran competencia era Harry Potter, O Señor dos Anillos, que tiñas que escoller unha, porque además votaban as en simultáneos, ibas ao cine, tiñas que decir entre os dous grandes mundos de simpatía, decir, de fantasía, e despois estaba isto. Bueno, pois fixeron a competir con isto, todas as películas que nomeamos, joder, teñen 20 e pico anos, embelleceron máis ou menos ben, pero no seu momento tiñan efectos da hostia. Esta non. Esta parece que os cartos se gastaban todos en Jeremy Irons, que a verdade non sei canto cobrou, porque despois todo o que é a película é cutrísima, os dragóns están feitos con Windows 95, os decorados son extras de Xena a Princesa Guerreira, todo o equipo de actores quitando a Jeremy Irons anda por aí tamén. É que Xarnado está mellor montado que eso. Dicir que o protagonista é o Jimmy Olsen de, non sei como chama de verdade o tipo, Justin algo, de Lois e Clark, as novas aventuras de Superman, e que o seu coprotagonista é Marlon Wayans, o tipo de Scary Movie, tamén de Requiem por un soño, é dicir, un tipo que se move en registros completamente diversos, pero que neste caso específico fai o mesmo papel que en Scary Movie, pero nunha especie de mundo de fantasía. Solamente lle faltan os chistes de petas, pero sí que ten... Estás dicindo que si vemos si vemos Requiem por un sueño nos podemos rir, porque sale este tipo. No, pero si vedes Scary Movie e vedes esta, pensaredes que esta, o que Scary Movie é a Scream, esta pode ser o Señor dos Anéis. Basicamente anda por aí o tema. Bueno, despois hai moitísimas aventuras... Vos de Scary Movie, pero polo menos non tuvemos que tragar a banda sonora en cada vídeo serio da época, como se fixo con Requiem por un soño, que eu acabei da música Requiem por un soño e me saía polas orellas. Tamén é verdad. Tamén é verdad. Bueno, e para non tampouco liar moito con esta película, que vos recomendo en todo caso moito que a vexades despois de ver esta para
para comparar, porque tamén é importante ver de onde vimos. Vale Claro, para ver peli que ves cos colegas despois de consumir unha ensalada curiosa. A verdade é que pensei que ibas preguntar se valía para palla ou algo así, e eu digo, a verdade é que estética porno ten, pero bueno, tanto non sei. Pero sí, é a mítica película para ver con amigos. Eu a última vez que a vin foi fai pouquiño e vin en DVD, porque reitero, teño en DVD para documentarme para este podcast. E teño que comentar que desas películas nas que a edición de DVD está moito mellor que a propia película. Unha, porque ven con extras nos que o pobre do director comenta o que lle tería gustado facer e que botou das boas ideas pero tivo problemas orzamentarios, e ti dis, jaja, seguro que sí. Despois, porque ven cun minixogo de Elige tu propia aventura dentro do menú do DVD, e despois porque na edición americana, non na española, pero bueno, xa estiven aí por métodos non axustados a dereito en Google e baixei o PDF, viñache unha mini aventura de como comezar a xogar con teus colegas a rol, unha aventura cos personaxes da película, en plan, pois é unha para xogar nunha tarde, 10-15 páxinas, e rápido aprender a xogar a rol. E digo, O que joder, queremos da película que vimos no cine. exactamente. Te digo, é unha edición en DVD currada. O sea, é moito mellor que a película. Ten unha serie de valores que a película non ten, sequera. Home, currada, pero a mí foi un pouco de gracia. A peli unha mierda, pero trae un xogo, non? Que un pouco como un pouco como o libro de Álvaro Ojeda, non? Que tiña unha sopa de letras ao final. Trae tres minixogos distintos, porque os xogos te Elige tu propia aventura, tes un personaxe distinto, según cando empeza o DVD hai como un menú. Por certo, despois vouche pasar unha captura do inicio do DVD porque me gustaría que apareza na versión definitiva deste programa. Perfecto. E tens que escoller se entras pola cova o cuarto da raíña, da princesa, creo que é a cova do mago ou a cantarilla, non me acordo como é o rollo. Entonces, según por onde entres, levas un personaxe distinto. Dos bons ou dos malos da película. Unha cousa moi logra. E outra cousa que me gustaría comentar é que a película foi filmada na República Checa, en Praga, aproveitando que era un local de un lugar de grabación bastante barato, naqueles anos 90. Ao lado de Hellraiser. Estaba Hellraiser. Eu non podo deixar de observar que datos de producción da peli que nos gustou, 0. Datos de producción da que non nos gustou, toda aí en MDB. Bueno, pois notase moito na película porque todos os castelos que aparecen, etc., son realmente moi rollo Europa do Leste, e ademais notouse nun detalle que me fixo moita gracia, que un dos maestros dos efectos especiais que colaboraron na película, é dicir, unha persoa con unha opinión moi autorizada, dixo que un dos problemas da captivación fora o literalmente goberno comunista da República Checa. Inciso, a República Checa levaba 10 anos como sendo un país capitalista cando se formou esta película. Raro que non dixera Checoslovaquia. La culpa é de Pedro Sánchez. Había problemas para importación e non podían pasar para o país o pegamento de orellas de elfo que querían, co cal tiñen que poñer máis cutre. É dicir, os problemas de produción da película son porque os checos non deixaban ter material. Puto coletas, dixo. A culpa foi do superglue que está permitido na República Checa. E ademais o material que tardaba na República Checa de preto rompíase. Como no Simpson, pegando as cousas con merda de can para que quede mellor na cara, non? Este era o único inciso que quería facer, pero agora para que Fer non se queixe de que non falamos nada da produción de Dungeons and Dragons Honor entre ladróns, que creo que ainda non dixemos o título ben en todo o programa, que saibades que empezou a perpetrarse fai 10 anos, digo perpetrarse porque unha das persoas involucradas no proxecto era Courtney Solomon, director da película do ano 2000, é dicir, que podemos ter unha nova película feita con 300 millóns de dólares dirixidas polo mismo fulano. Ademais, rollo, necesito superarme a min mesmo, sabes? Sería como sabemos se Courtney Solomon fixo algo máis que Dungeons and Dragons. Pero produciu as dúas secuelas de Dungeons and Dragons do 2000 que saliron directamente a DVD no 2006 e 2012, máis ou menos. Que eu non vi. Hai dúas secuelas. Sí, pero só comparten a un dos malos. O todo demais é isto. Bueno, quen sabe, se cadra era a redención, non? Como Ryan Reynolds, que ata o segundo intento de facer a Deadpool non atinou, non? E non me refiro a Deadpool 2, refiro a Deadpool 1, que é a súa segunda interpretación como Deadpool. Eu, sinceramente, atendendo os precedentes, non creo que eso fora salvable. Ademais, estive mirando o currículum do tipo, xa non me acordo, pero sei que había
que era productor de algunha película realmente mala. Agora quedo ca dúbida de cal sería. Entón vamos a ir á filmografía deste señor, aproveitando os recursos que ten. Secretaría, por favor. Sí, é produtor dunha das secuelas de Soldado Universal. Con eso Home. está todo dito. Para que vos fagades unha idea tamén de en que niveles de cine nos movemos. Porque eso xa non chega nin a blockbuster, isto é unha cousa completamente distinta. Ainda que, bueno, a presencia de Jeremy Irons na película original, que ademais eu acórdome, era neno daquela, pero toda a publicidade na película original, na película de 2000, era relacionada con Jeremy Irons, en certo modo poderíamos considerar que se trataba dunha blockbuster, porque colleron unha cara conocida, tiveron os santos collóns de estreala en cine, e a película era unha puta mierda. Tivemos a sorte de non haber ido ao cine a ver isto. Tivemos a sorte de descubrila en DVD con colegas. Bueno, Non sei se o dixamos xa, pero tedes que ir ver a que está no cine. sí, eso sempre é bo. Ademais, volvendo a nova, a Honor de Ladróns, hai un detalle que non sei, xa comentamos o humor que ten, non? Pero que me acaba de acordar agora, que non sei se vos opinades o mesmo, que ademais xoga moi inteligentemente ao despiste durante os primeiros segundos, bueno, primeiros minutos escasos da película, que empeza como moi seria. A min recordou un poquinho o comezo a Xogo de Tronos, as escenas do muro, porque chega unha carruaxe a unha prisión xeada, chunguísima, con pinta de non respetar ningún apartado dos convenios de Xinebra, e de pronto hai un momento a partir do que todo empeza a ser como moito máis lixeiro. Non sei se vos compartides un poquinho esa impresión. Sí, é un pouco o xogo de feito, a mí fixo ainda máis gracia non no momento que ti dis que fai o xiro, senón despois cando ves os traballos forzados que tiñan nesa zona, que os ves a todos co xeo facendo cubitos gigantes de xeo para que? Non sei. Para vender aos esquimales. O cubata dos nobles ali. O cubata dos nobles. Además así, como quen está nunha canteira, pero de... Bueno, eu antes de que rematemos, hai un tema que non dixemos, eu non sei se estades pasando de tocalo porque pensades que é spoiler ou porque non queredes tocar. Non sei se é momento de falar do Dragordo. Ai, pero o Dragordo eu estaba deixando como spoiler. Vale, pois logo non comentamos nada diso. Igual, non sei, por favor, comentemos o nome que lle puxemos, eso temos o que dicir. Vale. Chámase Gordo Dragón. Gordo Dragón. Vale, bueno, é unha referencia que os máis novos non colleredes. Outro máis das cousas que nos gustaron desta peli, que foron unha manchea delas, así que, bueno, aquí queda a nosa recomendación, non? Desde logo, estades tardando se non a vistes. Eu direivos que xa vin 2 veces. Tamén vin unha feito, para que o do Dragordo, esta película é capaz de plantarche algo que parece unha coña e que despois resulta resolutiva na trama, con forza, e que lle sirve para, con esa coña, salir dun apuro moi grande. Bueno, e non solamente eso, falando da transgresión aos cánones narrativos, non, da fantasía da que estamos comentando, se vos dades conta, o dragón, sin querer spoiler demasiado, é como un alivio cómico a un momento especialmente macabro da película que a min incluso me puña mal corpo, un rollo en plan, que situación tan jodida, non? E de pronto o ton cambia completamente. Eu creo que aí a película é capaz de navegar entre augas moi distintas con moito mérito. Podemos falar de Pucci sin entrar en spoilers? Ui, isto vai ser complicado sin entrar en spoilers. De Pucci sin entrar en spoilers. O personaxe que é capaz de todo, que todo lo mola, que todo lo hace, que aparece de repente e logo se va porque regresa a su planeta. Bueno, eu que se queres falar dese plan, direi que eso non é que sexa un personaxe Pucci. Eu creo que hai un personaxe na trama, non, que aparece moi pouco tempo na historia. Eu creo que se representa un mítico colega que ven a túa partida, pero só ven unha vez. Entón faz un personaxe, xoga un día, e di, bueno, hasta luego, e non volve nunca máis. A min evocoume máis a cando o máster saca un bicho que pensa que os xogadores van ser capaz de matar, pero ve que non,
e que vai morrer toda a partida e decide meter e de repente apareceu non sei quen e axuda o grupo protagonista para sair diso e despois marcha porque ten outra cousa que facer, non? Dadesvos conta de outra cousa que é o nivel dos personaxes xogables que aparecen nesta historia. Quero dicir que están over the top se os comparamos cos personaxes que salen dos anos 2000, que eran uns pringadillos que morrían do toque. Estes están como máis inflados, como que xa teñen moita experiencia, son capaces de facer outras cousas, son máis... É que realmente a película, hai algún momento da película na que podes, se vas un pouco despistado, podes pensar que é unha secuela. Porque os protagonistas xa se coñecen casi todos entre eles, xa tiveron aventuras xuntos. O mellor unha película que pide a verros unha precuela, sabes? Porque realmente dache impresión de que entras in media res, nunca mellor dito, porque máis Sí, de feito entras en media A mí res. eso gustame moito, Sí, non sei. claro, pero é o que dicía Paco, que en que nivel están. Hombre, se fora un xogo de rol, inciso para que non sabe este tema, o teu personaxe vai mellorando desde o principio, que só está a nivel 1, a nivel 0, feble, vamos, vai mellorando ata converterse, dependendo do xogo, pois prácticamente nun semideus. Suponse que esta xente está nun nivel xa un pouco avanzado. Non sei, se me quedo en plan friki, direi que se cadra dentro dunha partida están case en nivel 10. De nivel 5 e nivel 10. Xa non son un equipo de nubis, tampouco son uns pros. Son xente que leva un par de campañas xuntos, para quen sepa do que falamos. De campañas ou de one shots, máis ben, dame impresión. Bueno, rapaces, que vos parece se vamos deixando aquí? Non sei Sí, se tendes moito máis que dicir, penso que quedou claro. Reiterar que é a película de fantasía máis destacable dos últimos 10 anos, tendo en conta que polo medio hai unha pandemia. Por iso, porque sigue en carteleira, quixemos sacar este episodio especial en lugar do episodio normal da Caixa Negra a Nostromo que tiñamos pensado para este Que día. tamén o haberá. Que haberá. Que Antes de que acabe o mes, digo, non o haberá xa po mes que ven. Digo que esa promesa de malos que tiñan razón non a esquecimos. Vai sair ese programa, pero quixemos darlle prioridade a este por se vos metimos un pouco pois ese vermiño de ver a peli, non? De feito, eu vou posición a curso sen querer facer spoiler. O malo desta peli, ata certo punto, ten os seus motivos para actuar como actúa. Bueno, pois entón emplazamos vos a ese episodio que xa anunciaremos por redes, como sempre na nosa canle de YouTube, en iVox e máis en Spotify. Bueno, pois nada, rapaces, pois moitas gracias por outro episodio, ainda que un pouco curtiño especial da Caixa Negra da Nostromo.